Marín continúa agardando algunha noticia dos seus veciños desaparecidos nos terremotos de Venezuela. Nada se sabe desta familia de orixe venezolana de 4 membros que chegou a La Guaira o luns da semana pasada para pasar as vacacións. Este luns o Concello celebrou un emotivo minuto de silencio en sinal de solidariedade coas víctimas. Que tal, saúdos? Avanza a investigación do atropelo mortal que se rexistrou o pasado mes de abril no Bao, en Pontevedra. Un home de 48 anos resultou falecido despois de ser arrollado por un camión. Este domingo levouse a cabo a reconstrución dos feitos coa presenza do conductor do camión implicado no atropelo. Crise no cuadripartito de Cambados, PSOE, Somos e BNG abriron un período de reflexión para valorar a continuidade de Cambados Pode no Executivo. O alcalde non descarta o cese de José Ramón Abal logo de que no último pleno votase co PP contra a modificación da RPT. As obras para solucionar os asolagamentos na Rúa do Santo, en Lourizán, comezarán de xeito inmediato. O Concello de Pontevedra adxudicou os traballos pola vía de emerxencia. A intervención conta cun orzamento de máis de 490.000 euros e estará rematada nuns 3 meses. A Xunta traballa na posta a punto das instalacións xuvenís para acoller os participantes nos distintos campamentos que se desenvolverán durante o verán en toda Galicia. A delegada territorial da Xunta na Coruña supervisaba este luns os campamentos de Espiñeira en Boiro e Virxe do Loreto no Porto do Son, nos que se acometeron diversas melloras. Festas do verán en Ribeira, que se van desenvolver do 29 de xullo ao 2 de agosto. A oferta deseñada polo Concello e a Comisión de Festas será do máis ampla e variada, tratando de satisfacer a todo tipo de públicos. Destacan as actuacións de Café Quijano, Nueva Línea, Fillas de Casandra e Elegido, así como as mellores verbenas coas orquestras do país. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos con ese minuto de silencio polas víctimas dos terremotos de Venezuela en Marín. Marín continúa agardando algunha noticia dos seus veciños desaparecidos nos terremotos de Venezuela. Nada se sabe desta familia de orixe venezolana de 4 membros que chegou a La Guaira o luns da semana pasada para pasar as vacacións. Este luns o Concello celebrou un emotivo minuto de silencio en sinal de solidariedade coas víctimas, acto que estivo marcado pola dor e pola esperanza de localizar esta familia que reside dende hai 12 anos no municipio. Decenas de persoas sumáronse este mediodía ao minuto de silencio convocado polo Concello de Marín en solidariedade co pobo venezolano. Un acto que estivo marcado pola falta de noticias sobre a familia de orixe venezolana e veciña de Marín que estaba de viaxe en La Guaira no momento dos terremotos. Cada vez las horas se hacen más duras y más cuesta arriba, ¿no? No tenemos absolutamente ninguna noticia. Es verdad que muchos miembros de su familia, incluso la familia que reside aquí en Marín, pues nos hemos puesto en contacto con ellos. Nadie sabe nada en estos momentos, pero no queremos dejar de perder esa esperanza, ¿no? Sabemos que están en la peor zona, que era la que ellos iban, y no hai noticias de ninguno de los 4. Veciños e amigos da familia, comunidade educativa do Colexio La Inmaculada, o que asisten os nenos e membros do deporte base, o que os 4 están estreitamente ligados, participaron da concentración. A comunidade educativa está feita polvo, porque o pequeno Ulises chegou aquí con meses. Era a primeira vez que viaxaban alá. Levan 8 anos aforrando, son traballadores do pueblo. 8 anos, imagino como pode ser conseguir 4 pasaxes para viaxar a Venezuela 4 persoas. Entón, son 8 anos de moito esforzo, chegaron o luns, o terremoto sacudiu xa o mércores, ¿no? La familia mía no le pasó nada, pero tengo muchos amigos y los de aquí de Marín eran amigos míos. Bueno, son amigos míos, esperemos, tenemos una esperanza de que estén vivos. Y nada, no tengo palabras ya. A situación na que se atopa esta familia marinense é un exemplo do que están a pasar milleiros de persoas en Venezuela. Ao minuto de silencio asistiron outros venezolanos afincados en Marín que viven con angustia as noticias e a falta delas que chegan dende o seu país.
Gran parte de mi familia estaba en uno de los edificios que se derrumbó. Son 11 personas, de las cuales 3 ya sacaron sus cuerpos. Tenemos la fe de que esas 9 personas, bueno, y todas las que estén debajo de esos escombros, que nos den la noticia de que salieron con vida. Hay que ayudarlos, porque por más que yo quiera hacer tanto desde aquí, no puedo. Están haciendo todo lo posible, todo lo humanamente posible para poder llegar hasta donde están ellos. Así que tenemos por lo menos fe de que las personas de aquí de Marín puedan estar entre ellos, y le pedimos mucho a Dios que así sea, que así sea. Y bueno, y muchas gracias a la comunidad española, porque también mandaron equipos para allá. Tamén se celebrou un minuto de silencio diante da Casa Consistorial de Pontevedra. Aquí asistiron membros da Corporación Local e representantes da Asociación Asovedra. Advirten de que a situación en Venezuela é de emerxencia total. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro. Mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Avanza a investigación do atropelo mortal que se rexistrou o pasado mes de abril no Vao, en Pontevedra. Un home de 48 anos resultou falecido despois de ser arrolado por un camión. Este domingo levouse a cabo a reconstrucción dos feitos coa presenza do conductor do camión implicado no atropelo. Recordemos que o home está a ser investigado por un posible homicidio que podría ir máis aló da imprudencia e que permanece en prisión provisional comunicada e sen fianza dende poucos días despois do suceso. Nesta reconstrucción participaron a Garda Civil de Tráfico, a xuíza, o fiscal e a letrada da Administración de Xustiza. Tamén testemuñas do suceso, as defensas e o seu presunto autor. Crise no cuadripartito de Cambados. PSOE, Somos e BNG abriron un período de reflexión para valorar a continuidade de Cambados Pode no Executivo. O alcalde non descarta o cese de José Ramón Abal logo de que no último pleno votase co PP contra a modificación da RPT. O líder de Pode deulle plantón logo o resto dos grupos de goberno nunha reunión convocada para pedirlle explicacións e tampouco asistiu á última xunta de goberno. Samuel Lago apunta que o Concello segue funcionando con normalidade. Con todo, non descarta incluso que Abal poida acabar apoiando unha hipotética moción de censura impulsada polo PP. As augas baixan revoltas no cuadripartito de Cambados. No centro da crise, de novo, o líder de Cambados Pode. No último pleno, José Ramón Abal votou co PP contra a modificación da RPT. É un asunto de vital importancia, porque falamos de 3 postos de traballo que son moi necesarios en esos departamentos, como dixemos en urbanismo, en contratación e en servicios sociais. O seguinte capítulo da crise foi cando se convocou unha reunión a que estaban chamados os 4 grupos de goberno para pedirlle explicacións polo que acontecera no pleno. Abal non se presentou. Non se presentou na comisión de seguimento do pacto, que entendemos que era o lugar para resolvelo, tampouco asistiu á última xunta de goberno, por lo tanto non puidemos aínda falar con el dese motivación que pode ter, e que nos interesa moito saber cal foi o motivo tamén para poder reencauzar a aprobación desa creación desos postos de traballo, non? Así que sen ter ocasión aínda para escoitar os argumentos de Abal, PSOE, Somos e BNG abriron un período de reflexión para valorar a súa continuidade no Executivo. De momento non temos ningunha determinación tomada, valoramos moitas posibilidades e valoramos distintas formas de reorganización, e cando sexa o momento, pois xa o diremos, non? Cando teñamos a decisión tomada, xa diremos cal é esa decisión. Eu creo que non podemos apostar por unha ou outra liña, nin tampouco adiantar acontecementos. Creo que temos que reflexionar con serenidade e pensar non no mellor para nós individualmente,
senón no mellor para o pobo de Cambados. O alcalde tamén aproveita para cargar contra o PP o seu cambio de actitude con respecto a José Ramón Abal. Facía a comparativa de Feijóo con Puigdemont, pois é moi similar ao de Sabela con José Ramón Abal, non? É o demo, é o responsable de todos os males, mentras non vote con ela. Si vota con ela, entón xa a situación é diferente. Samuel Lago non descarta incluso que o líder de Cambados Pode acabe apoiando unha hipotética moción de censura do PP. Non descarto nada, quer decir, pero non temos temor de ningún tipo porque, ben, se eles deciden chegar a ese acordo, pois están no seu dereito de facelo, non? Eu creo que, bueno, por unha cuestión de dignidade sería difícil de xustificar, sería difícil que o Partido Popular puidese decir que agora José Ramón si lles vale, cando ata agora era, pois como dicía antes, o orixe de todos os males. E conclúe Lago que malia a crise no goberno, o Concello segue funcionando con total normalidade, con obras en marcha como a cuberta do Pombal e con toda a programación cultural e deportiva tamén funcionando, coa vista posta ademais na organización da Festa do Albariño. Máis asuntos, xornada de mobilizacións dos traballadores de Correos na provincia de Pontevedra. Convocados por Comisións Obreiras, demandan máis persoal para as oficinas de atención ao público. Unha situación, din, que se repite en toda España. Na nosa contorna falan de puntos críticos como a oficina de Vilagarcía, onde debería haber 6 traballadores, pero só hai 3. Falan dun tempo de espera mínimo para os usuarios de media hora, así como retrasos no reparto de paquetería e correspondencia. Avanzan que logo do verán se va a mobilizar por toda a provincia exixindo solucións. Os traballadores de Correos na provincia de Pontevedra saíron este luns á rúa. Convocados por Comisións Obreiras, denuncian a falta de persoal nas oficinas da provincia, cun impacto na calidade do servizo e nos seus usuarios. Unha losa que levamos arrastrando desde fai moito tempo, que se vai aumentando porque a xente vai se xubilando, vanse cambiando por concurso de traslados os carteiros, o sea, o personal vai se cambiando a oficina e a empresa que o fai é non cubrir esas vacantes. Non se cubren baixas, non se cubren permisos retribuídos que temos e cando chegan as vacacións, claro, evidentemente agravase todo muitísimo. Unha falta de persoal explican que afecta a toda España. A provincia de Pontevedra non é allea a esta problemática. Un dos puntos quentes é esta oficina da Rúa do Río de Vilagarcía. Aquí na oficina de Vilagarcía, concretamente, tendría que haber 6 personas pola mañán e ahora mesmo hai 3. A situación é tan grave que tanto a directora como a xefa de equipo teñen que deixar as súas funcións para poder atender a clientela e a lista, o tempo de espera mínimo en medio aquí é de media hora. Entonces nos non podemos asumir como personal ese estrés e esa falta de consideración e de reconocemento da empresa hacia nós. Unha falta de persoal que tamén afecta o servizo de reparto. Estamos nas mesmas, o sea, non se cubren as vacantes, non se cubren as baixas e non se cubren as vacacións. Entonces, todo o personal de Correos temos problemas, tanto para coñer as vacacións, que pretenden que nos poñámonos de acordo e iso non pode ser. Si queres perder un día de asuntos propios porque tes algo personal que facer, pois tes problemas para collelo porque como non hai personal, eles sempre recorren a necesidades do servicio. Estamos así durante todo o ano, claro, chega o verán e isto agrávase, porque a xente por lei ten que irse de vacacións sí ou sí. Para despois do verán avanzan novas protestas. Pero sí que a partir de setembro vamos a empezar a mobilizarnos por toda a provincia e creo que incluso vamos a movernos, o sea, a mobilizarnos a nivel nacional. Mais alá da falta de persoal, aproveitan para denunciar tamén que levan co convenio caducado dende 2013 e que cada vez ven máis recortados os seus dereitos laborais. Multitudinaria manifestación a vivida este domingo na Pobra en defensa da sanidade pública. A mobilización tiña como finalidade reclamar a cobertura de todas as prazas de profesionais no centro de saúde da localidade e tamén un PAC a tempo completo con urxencias pola tarde. A Pobra volveu a saír á rúa en defensa da sanidade pública. Fixo onte domingo cunha multitudinaria manifestación que partiu do centro de saúde da localidade para percorrer posteriormente diversas rúas da vila e confluir finalmente na Praza do Emigrante, onde se deu lectura ao manifesto. Dende a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza, entidade da que partiu a convocatoria, incidiuse nas mesmas demandas, as mesmas polas que dende hai meses veñen concentrándose tamén cada venres diante do ambulatorio. Por unha banda, a cobertura de todo o persoal que lle corresponde, e por outra, a dotación dun PAC a tempo completo,
que evite os desplazamentos da poboación a outros puntos de atención continuada da comarca, o que provoca tamén a súa saturación. Que dote ao centro de saúde da Pobra dun PAC a tempo completo, que evite os desplazamentos da poboación e a saturación de outros puntos de atención continuada da comarca. Que se asigne reforzos para poñer fin ás agardas injustificables nas citas de atención primaria. Estas son as nosas demandas, que non son máis que o noso dereito a unha sanidade pública gratuita de calidade. E non pararemos hasta que se respeten os nosos dereitos. Seguimos con outros asuntos. As obras para solucionar os asolagamentos na Rúa do Santo en Lourizán comezarán de xeito inmediato. O Concello de Pontevedra xudicou os traballos pola vía de emerxencia que suporán a renovación e a ampliación da canalización do río dos Praceres nesta zona. A intervención, que conta con todas as autorizacións favorables, ten un orzamento de máis de 490.000 euros. Estará rematada nuns 3 meses. A vindeira semana comezarán as obras para solucionar os asolagamentos na Rúa do Santo en Lourizán. O alcalde de Pontevedra asinou o decreto de emerxencia para a renovación da canalización do río Praceres neste punto. Estas obras se adxudican por urxencia e emerxencia, porque, obviamente, o obxectivo principal destas obras é que o inverno que ven estean executadas e, polo tanto, estea resolto en funcionamento o problema que se producía na Rúa do Santo. A obra ten un orzamento final de máis de 491.000 euros. Contempla a sustitución da actual canalización do río de 800 milímetros por un tubo de 1.200 nunha lonxitude de 124 metros. Ademais, construiránse 7 arquetas no treito entre a vía do tren e a Rúa do Santo. Adxudicada a obra Viacua, pois, eu agardo que nun plazo deses como máximo 3 meses este executada e resolvamos definitivamente un tema que viña de lonxe por actuacións que non eran correctas, sobre todo polo tamaño do tubo, tamaño das arquetas, etc. Tamén se executará unha nova conexión para augas residuais de 73 metros paralela á canalización do regato. O contrato establece un prazo de execución de 3 meses, polo que os traballos se estenderán previsiblemente ata finais do mes de setembro. E eu teño que manifestar a miña satisfacción porque este é un proxecto feito nun prazo récord de tempo e, ademais, darlle os parabéns ou agradecer o comportamento, empezando polos veciños, seguindo polas distintas administracións que nos deron a autorización nun prazo tamén récord de tempo e desde logo o traballo dos técnicos municipais e dos técnicos de Agua de Galicia. Este mércores asinarase a acta de replanteo para comezar coa maquinaria a mediados da vindeira semana. Todo despois de recibir a autorización favorable de Adif, que estaba pendente. O Concello xa contaba co visto bo de Augas de Galicia e da Axencia Galega de Infraestruturas. O Pleno da Deputación da Coruña deu luz verde á mellora da estrada DP 6202 que conecta o núcleo de Outes cara á C400 por Valadares. A institución provincial destinará un orzamento de algo máis de 670.000 euros a esta actuación dirixida a mellorar as condicións de circulación nesta estrada, concretamente entre os puntos kilométricos 5 e 10. A plataforma da vía renovarase por completo, executando tarefas previas de roza de marxes, limpeza de beiravías, apertura de cunetas e poda de arborado, xunto co fresado e a reposición de pavimento naquelas zonas que o precisen. O proxecto tamén inclúe a instalación de sinalización vertical e horizontal e a colocación de novos elementos de balizamento e defensa. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, estaremos no evento gastronómico Xuntos Saborea Galicia que acolleu este luns o Pazo de Rubiáns en Vilagarcía. Pois
Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Pazo de Rubiáns, en Vilagarcía, colleu este luns o evento gastronómico Xuntos Saborea Galicia. Trátase dunha iniciativa destinada a profesionais do sector hostaleiro, no que se deron cita numerosas empresas agroalimentarias galegas e do resto de España. A proposta permitiu dar a coñecer produtos de calidade recoñecidos tanto dentro como fora das nosas fronteiras. A xornada incluiu distintas degustacións e show cookings. En todas as propostas, os protagonistas foron os productos de distintos sectores agroalimentarios. Entre esas propostas, carnes maduradas de vaca e boi de Discarlux, conservas artesás de Los Peperetes, queixo sábel de Airas Moniz, peixes e mariscos da lonxa de Vigo, da man de Oresmar, e mesmo xados artesáns galegos da Central Heladera. Acompañando estas propostas, o albariño do Pazo de Rubiáns e, ademais, referencias das adegas Arzuaga e Champaña Filiponat. No encontro tamén se puideron degustar produtos de outras zonas de España como xamón, atún vermello, bacallau, aceite de oliva virxe extra ou incluso caviar iraniano. Dejar las ferias grandes estas que, bueno, pues a veces se pierde un poco el concepto, ¿no? Las ferias en gourmet, en alimentaria, en gastronómica, pues son ferias enormes que al final la gente se pierde y dice, bueno, prueban 100 quesos y prueban 100 carnes y prueban 100... Y al final cuando sale dice, ¿qué te gustó más? Dice, pues no lo sé, si ya probé tantas que no. Entonces vienen aquí, les concentramos aquí, los convocamos, toda la hostelería que nos gusta de los alrededores, y les damos aquí a degustar pues todos los productos que nos gustan, ¿no? Para nosotros es muy importante desembarcar en Galicia y hoy hacer, digamos, nuestra apuesta de largo, ¿no? con Xuntos, con estas 4 empresas que fundaron este evento, pues es súper importante y estamos muy ilusionados, ¿no? de conocer a mucha gente que vamos a conocer hoy, que va a acercarse a degustar pues los productos de todos los que aquí estamos. Cambiamos de tema. A Xunta traballa na posta a punto das instalacións xuvenís para acoller os participantes nos distintos campamentos que se desenvolverán durante o verán en toda Galicia. A delegada territorial da Xunta na Coruña supervisaba este luns os campamentos de Espiñeira, en Boiro e Virxe do Loreto, no Porto do Son, nos que se acometeron diversas melloras. Todo a punto para acoller a primeira quenda de mozos que participarán no programa de Xuventude de Verán impulsado pola Xunta de Galicia. Arrancará o mércores 1 de xullo en distintas instalacións como as que esta mañá visitaba a delegada territorial da Xunta na provincia da Coruña. Belén do Campo tivo ocasión de supervisar as melloras acometidas nos campamentos de Espiñeira, en Boiro e Virxe do Loreto, no Porto do Son, nos que se realizaron tarefas de poda e limpeza de vexetación, así como reforzo do alumeado exterior e instalación de novas tendas. Son traballos importantes de o que pode ser o xaneamento da vexetación. Estamos falando de que son campamentos de 50, ¿no? Tendas de campaña e que, polo tanto, bueno, pues hai que ver como están as árbores que temos alrededor e como está todo. Un traballo importante, e a maiores de eso, bueno, se van facendo outros traballos como é o cambio de toda a iluminación exterior. De verdade que aí sí que podíamos topar pues, un déficit de iluminación, agora mesmo con unhas novas lámpadas que con iluminación LED, que tamén nos vai a producir un aforro enerxético, pero que a vez tamén pues, van a dar mellor iluminación a todo o entorno, un entorno ademais de moita vexetación que queremos poñer en valor. A maiores se cambiou o peche deste recinto, se pintaron todas as reixas, no, das partes exteriores do edificio e, polo tanto, revisar que todos esos traballos que se van vendo que hai que facer e que hai que cambiar, pues, están ben feitos. O programa de Xuventude de Verán supón unha importante aposta da Administración Autonómica por ofrecer unha alternativa de lecer á mocidade durante a tempada estival, facilitando así a conciliación das familias. Tan son estas dúas instalacións a comarca do Barbanza, ofertaránse máis de 1.200 prazas. Estamos ofertando entre os dous campamentos 1.218 prazas. Importante o número e, por tanto, importante tamén a nosa responsabilidade, no, de cuidar de todos cada un desos rapaces que veñen aquí. Son rapaces menores de edad, estamos a falar que en estas primeiras quendas son rapaces de 9 a 17 anos os que veñen de campamentos. Tamén si me gustaría indicar que dentro do que é a comarca de Barbanza tamén temos un minicampamento tamén Hotel Portofino de Porto do Son, donde va a haber 2 quendas de 20 prazas, é dicir, outra oferta que tamén se dá dende a Consellería, en este caso pues, es para rapaces entre 9 e 12 anos. Tamén os campos de voluntariado.
campos de traballo que aí sí que son para maiores de idade de 18 a 30 anos e que tamén nesta comarca, bueno, pues, temos dous importantes, el de Amicos, xa moi coñecido ano tras ano, e por outro lado, pues, en Outes, onde tamén se va a facer outro campamento de traballo, cada un deles con 15 prazas. E Antón Ribeiro Coello xa é fillo adoptivo de Boiro. A corporación aprobou por unanimidade o nomeamento do escritor nun pleno extraordinario celebrado este pasado sábado. Ao remate tivo lugar un acto institucional na Casa do Concello no que o homenaxeado expresou a súa gratitude por este recoñecemento. A prolífica traxectoria literaria de Antón Ribeiro Coello xunto co seu compromiso coa lingua e a proxección da imaxe de Boiro cara ao exterior fixéronlle merecedor dun dos recoñecementos máis insignes que pode outorgar o Concello. A súa longa e premiada traxectoria como escritor, que o leva a ser un dos autores de máis prestixio da narrativa galega actual, con máis de 20 obras publicadas, laureada a última delas, Hotel Carioca, do 2023, co primeiro premio Álvaro Cunqueiro de novela 2022 e premio Arcebispo Xoán de San Clemente 2024. O seu compromiso coa lingua galega, a súa proxección literaria máis alá do ámbito galego a través da tradución de algunhas das súas obras ao castelán, portugués, italiano, inglés e me parece que algunha outra lingua máis aínda. O seu compromiso coa cultura da comarca do Barbanza, que o levou a promover a Asociación Cultural Barbantia, a varios de cuxos membros xa vin por aquí e saudei, tiven o gusto de saudar. Entidade con sede en Boiro, creada en novembro de 2004 e da que foi presidente durante os primeiros 6 anos de existencia. A súa contribución a proxetar a imaxe de Boiro cara ao exterior ao figurar en obras como Cartafol do Barbanza, A Voz do Lago, Voces na Guerra, Días de Intemperie, Historias de Barbantia, en diversos escritos publicados en A Voz de Barbantia e La Voz de Galicia. O pasado sábado era nomeado oficialmente fillo adoptivo de Boiro, unha proposta dos equipos de dinamización lingüística dos centros educativos do Concello que contou co apoio unánime de toda a corporación. Queda nomeado como fillo adoptivo de Boiro don Antón Ribeiro Coello. Moitas gracias. O remate do pleno celebrouse na Casa Consistorial un acto institucional no que o escritor e xornalista agradeceu emocionado o recoñecemento dun pobo do que forma parte dende hai máis de 2 décadas. O acto rematou coa intervención do alumnado do municipio para dar lectura a diferentes textos do escritor referidos a Boiro e a comarca do Barbanza. Amicos segue a avanzar na súa política de formación dirixida a colectivos con maiores dificultades para acceder ao mercado laboral. Unha das últimas accións foi un curso de prevención de riscos laborais adaptado a persoas con baixo nivel de castelán. Os 10 alumnos que remataron a formación recolleron na Casa da Xuventude de Ribeira os diplomas que acreditan as competencias adquiridas en materia de seguridade e saúde laboral necesarias para incorporarse á industria da alimentación. Este curso márcase no programa Mais Emprego Galicia, que combina orientación laboral, formación e acompañamento individualizado para favorecer a inclusión sociolaboral de persoas con especiais dificultades de acceso ao emprego. Está promovido pola Asociación Amicos en colaboración coa Fundación La Caixa. A Pobra encherase este verán de cultura cunha ampla programación para todos os públicos. Música, baile, teatro e maxia compoñen a diversa oferta que busca dinamizar os espazos do municipio durante toda a tempada estival. A programación cultural da Pobra para este verán arrancará o venres co espectáculo Rayanas, que xunto coa actuación de Marita Martínez prevista para o sábado enmárcanse no Festival Atlántica. E imos comenzar o venres no Xardín do Pazo do Couto con un espectáculo que leva por título Rayanas, que é de Irene Reina de Huelva e acompañado de Ricardo Martins de Portugal. E logo, a continuación, o sábado día 4, imos a ter un espectáculo de Marita Martínez con unha obra Contiñas que vai a ter lugar no convento de San Antón. Estes dous espectáculos teñen a horario para as 9 da noite, a entrada é de balde.
Queremos aproveitar aquí tamén a ocasión para darlle as grazas porque estes dous espacios son espazos privados. Entón, pois, darlle tanto as grazas aos donos do convento de San Antón como do Pazo do Couto. Os nenos terán especial protagonismo nesta programación con diversos espectáculos de música, teatro e maxa, a cargo dos Jalochos, Joshua Kenneth, Xavi Bufa ou a Xanela do Machín, entre outros. Haberá ademais diversos concertos de bandas de música, corais ou agrupacións tradicionais, conformando unha ampla e completa oferta cultural para todas as cidades que busca ademais a dinamización dos distintos espazos públicos do municipio. Queremos seguir programando e facer da cultura pois un punto de encontro e de participación para toda a nosa veciñanza. Desde a Consellería de Cultura, pois trabállase para ofrecer propostas diversas e que chegue a diferentes públicos e tamén pois que se poda compartir pois momentos neste verán, non? Esperamos que teñamos un verán e poder desfrutar do noso concello, porque entendemos que a cultura pois non é só un calendario cultural, senón pois que é unha ferramenta que axuda a dinamizar o concello e a crear espazos pois de compartir, non? Con amigos, con familia e os nenos e nenas tamén do noso concello, e iso pois fai que o concello sexa un lugar pois un pouco máis vivo e con actividade. Xunto coas actividades programadas destacan tamén as numerosas festas a celebrar na Pobra durante o verán, como Carmen do Castelo entre o 17 e o 19 de xullo e os Pincheiros do 14 ao 17 de agosto. A Ribeira presenta o programa das súas festas de verán que se van celebrar do 29 de xullo ao 2 de agosto. A oferta deseñada polo Concello e a Comisión de Festas será do máis ampla, tratando de satisfacer a todo tipo de públicos. Destacan as actuacións de Café Quijano, Nueva Línea, Fillas de Casandra e Elegido, así como as verbenas coas mellores orquestras do país. Ribeira tira de cartel e programa cunhas festas do verán por todo o alto. Os festexos que se celebrarán do 29 de xullo ao 2 de agosto incluirán actividades do máis variado, co fin de satisfacer a todo tipo de públicos. En palabras da alcaldesa María San Pedro, búscase que sexan un reclamo turístico, cultural e musical. Este cartel pois sexa un cartel moi ambicioso, me parece, e que estou segura de que vai a gustar pois moitísimo a todos os ribeirenses, e seguro que tamén a xente que nos visite, porque haberá moitas actuacións que sexan pois un reclamo tamén turístico, un reclamo cultural, un reclamo musical, para que a xente da contorna pois visite Ribeira durante estes días de 29 de xullo ao 2 de agosto. Como a cabeza de cartel destacan este ano as actuacións de Café Quijano, Nueva Línea, Fillas de Casandra e Elegido. Tamén destacan as actuacións das mellores orquestras de Galicia, como é o caso de Panorama, París de Noia ou Olympus, ou o Ribeira Urban Fest. O día grande dos festexos será como é costume o sábado 1 de agosto. Ese día realizarase o mediodía a tradicional sardiñada en Banda ao Río e pola tarde a misa solemne na lonxa, coa posterior procesión polo mar. A 6:30 pois xa teremos a clásica misa solemne na honra da Virxe do Carme, que vai a ser pois como sempre na lonxa nova, acompañada desa procesión marítima terrestre. Aquí quero pois como non dar as gracias á parroquia, a don Alfonso, e tamén pois ás amas de casa, á asociación Alfalla por acompañarnos sempre pois nesta celebración tan emblemática e que ademais pois require de moitísimo traballo e moitísima coordinación para que todo o mundo poida participar e para que pois sexa un éxito como é durante os últimos anos. Hoxe rematamos coas festas do verán de Ribeira. Información continúa, xa saben, en canaltriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.